maravilla poder comezar con un programa no que hai uns encontros de sensibilización, no que acuden grupos de poucas persoas, pero moi ben escollidas e no que temos a oportunidade de escoitar de primeira man cales son as dificultades e as barreiras que se atopan as persoas que teñen discapacidade, as dificultades que teñen e o sentimento vaya a redundancia, de sentirse apartados dese consumo cultural, cando a cultura é un dereito. E despois tamén unha das partes máis interesantes para a escena galega, e considerámoslo así dentro da asociación, é que vamos ter a oportunidade de asesorar 10 proxectos, ben que estean producidos xa ou en preproducción, para proxectos escénicos para que empecen a implantar medidas de accesibilidade. E este acompañamento é o resultado desa sensibilidade que temos polo tema e ao mesmo tempo un sentimento de obriga e responsabilidade compartida entre varios axentes para facer do teatro un espazo máis diverso, tan diverso como é a sociedade. Penso que as administracións moitas veces temos dificultades porque os orzamentos son moi limitados, no caso de concellos pequenos, que somos a maioría dos concellos de Galicia, se non hai unhas medidas a través da administración que nos apoie para poder implementar estas medidas nos nosos teatros e nas nosas oferta pública aos espectadores e espectadoras, todo nos complica máis e todo vai a ser moito máis lento. Entón, penso que as dúas administracións deberían estar unidas para que todo isto se levase adiante mellor. A accesibilidade non é máis que un dereito recoñecido, o sea, un dereito social que coa palabra accesibilidade ten un estatus de norma social. Parece que asusta, pero realmente é poñérmonos en contacto, interactuar, interdepender con ledicia